Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade. Estamos a piques de comezar esta nova edición do programa, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a publicidade. Póñanse cómodos que voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. E o Vicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Os cambios no tempo que se están a vivir nas últimas semanas están a marcar na situación no campo, aínda que os técnicos falan de que se trata dun arranque da campaña tranquilo. Hoxe estivemos con Xaquín Martínez, de Martín Kodax. Estamos a principios de maio e xa estamos cun tamaño de brota, ahora a vegetación está medrando fuerte, tuvemos un mes de marzo quente, entonces unha brotación en principio iba a ser máis anticipada que outros anos, despois en abril pois fixo frío, eso bueno, pois retrasouse ou retardouse e agora pois estamos tendo un maio, pois como decían os maiores, un maio loco. Dicir, uns días bons, outros días con frío e con agua, pero polo menos tuvemos unhas épocas entre episodio, entre borrasca e borrasca para poder tratar e para poder ir protexendo o viñedo. Xa apareceron as primeiras manchas, é normal, é perceptible, de momento non é alarmante, pero sí é unha alerta para decir, oye, mira, estamos aquí, protéxeme, que isto vai ir a máis, non? Entonces, pois, cuidado co mildio, as primeiras manchas hai que seguir protegendo, hai que ter cada vez, pois, ser máis, dedicarlle máis tempo a mirar as etiquetas, os produtos, hai moitos produtos que perderon registro, que caíron, hai temas de plazos de seguridade, temas de distancias a cursos de auga ou outros, e temas de mezclas, non? Entonces, pois, estamos dedicando tempo a facer un calendario de aplicación de tratamentos para poder asesorar aos nosos viticultores da tenda agraria para que poder cumplir a rajatabla toda a normativa. É máis difícil que outros anos, non é imposible, pero hai que ser consciente un pouco das limitacións que teñen os produtos e cada vez pois temos pois máis sensibilidade ou ser máis escrupulosos á hora de elegir os produtos, facer as mezclas e a aplicación, non? Tratar sobre todo as ferramentas que temos, os produtos, é dicir, hai un rexistro de produtos fitosanitarios que é o Magrama, donde cada certo tempo hai que como volver a xustificar que eses produtos pois son desde o punto de vista de fauna, flora e sanidade humana,
hai que avalalos con unha serie de estudios conforme son, non vamos decir inocuos, pero que sí que respetan estas tres fases. Entonces, cada vez, isto xa ven a nivel europeo e xa ven de atrás, non? Pois vanse caíndo materias activas deste rexistro, entonces, ao caírse unha materia activa, non se pode empregar en algún cultivo, non? Nos cada ano pois vamos quedándonos con menos materias activas, son moitas máis as que se caen que as que se incorporan, e entonces pois cada vez teñen máis restriccións de uso, tanto de mezcla como de dosificación, non? Entonces nós temos unha persona que está pois facendo o seguimento dese rexistro, porque pode se dar a circunstancia que incluso haxe produtos que na etiqueta, que cando foi etiquetado sí que estaba permitido, pero o ano seguinte pois modificouse o rexistro e xa non se podría utilizar. E non todos os agricultores teñen acceso, é un acceso público porque está colgado na rede, pero esa inquietanza ou acceso a esa información, non? Entonces, pois sí que insistimos que cando se vaya a comprar estes produtos fitosanitarios se informen e quen o despacha ten que ter esa información e transmitirlle, mira, este produto tens que ter cuidado que ten rexistro hasta tal data, hai que dalo antes para que despois non teñamos problemas nin de residuos, nin no libro de campo, se temos unha inspección, conforme a cumprir toda a normativa que está en vigor, non? Co tema da aplicación estes días, pois onte hubo moito vento, é dicir, os días de vento non se pode tratar, con vento alto non se pode tratar, e hoxe pois temos a ventaxa de que temos a rede de Meteo Galicia, que con un teléfono móvil, con calquera aplicación a internet, podemos mirar en tempo real as estacións máis cercanas que velocidade de vento temos, entonces podernos axudar incluso unha previsión a medio plazo, tanto de agua, de precipitación, como de vento, para poder decidir e aplicar pois, no momento onde é máis adecuado para a protección de cultivo. O momento de aplicar é importante, o produto, tanto en dosificación como que materias activas, e se é posible facer a mezcla entre produtos ou non, e despois facer un seguimento ao viñedo, non? A maior parte das viñas están sanas, están ben, pero sí que hai algunha onde se empezamos a atopar as primeiras manchas de mildio. De momento do eidio, con non haber temperatura, non hubo demasiados problemas. Entonces, de momento, está sendo un arranque de campaña tranquila, pero é un arranque, isto a ver como vai. Nós agora, por exemplo, na empresa de servicios, o que estamos facendo é por unha parte, o tema de abonados, eso xa se terminou, únicamente en algunha parcela ou unha zona onde se ve que a planta pois está menos vigorosa ou que está menos forza, pois podemos facer unha aplicación puntual únicamente onde se necesita, casi de bisturí, onde se necesita. Facemos toda a limpieza de troncos, chupóns, madeira vella, a axustar un pouco a carga, non? É dicir, cando facemos a poda, deixamos unha carga estimada e agora a planta xa nos está dicindo se é capaz de levar a todo ou se vemos que hai brotes raquíticos, hai que facer un aclareo de brotes. Estamos facendo os primeiros conteos para facer un pouquinho a estimación non de colleita que é temprano, pero sí, é dicir, da estrategia que fixemos en carga de poda, sabemos canto está o brotamos e xa empezamos a intuir o número de racimos que vamos a ver. Se vemos que hai algunha viña pois que nos pasamos, pois xa é un momento máis rápido de facelo e agora facer unha limpieza, un pase rápido de brotes, chupóns, xemas dobles e tal. Tuvemos uns episodios fai 15 días de pedrazo, de granizo, onde hubo viñas que sí que realmente, bueno, estuveron máis afectadas. Ao ser tormenta, pois é máis onde arrima esa tormenta, aquí foi máis ben hacia a zona de Villagarcía, Cornazo, Tremoedo, onde hubo máis incidencia. Nós temos viñedos tamén na zona do Condado e na zona de Arbo e de Mourentán, aí temos unha parcela que está bastante afectada. Non se sabe ainda moito a colleita como vai ir, foron algúns brotes que romperon, algunhas puntas de brote, pero ese racimo vai estar afectado porque levou un impacto, un golpe e non sabemos en floración como vai afectar. Na zona do Rosal tamén hai algunha parcela afectada e aquí no Salnés sí que está marcada a madeira, pero en general non teño constancia de que haxa unha catástrofe. Entonces, a recomendación para os seguintes días, hai que protexer a viña frente ao mildio, anticiparse na medida do posible ás chuvias, pois, é dicir, hai que estar protegido nese período. E se se detecta algunha mancha, pois consultar con algún técnico para mirar un pouco esa estrategia que sea curativa. Non sei se un pouco non como novedad, pero como
actividade distinta que fixemos respecto a outros anos. Nos viñedos propios estamos co tema da polilla. A polilla é un dos insectos que o que fai é poñer as postas nas uvas e despois perforar esas uvas, é un vector de entrada de botritis. Pois sí que xa nos viñedos propios estamos con temas de confusión sexual. Que é eso, para explicar eso? Pois son uns difusores que se colocan, unhas cápsulas que se colocan nos viñedos, donde o que fai é que os machos non sean capaces de encontrar as femias, entonces non hai fecundación, entonces as seguintes xeracións vai baixar a población hasta chegar un momento onde non sería necesario tratar. Noutras partes de España e do mundo se está utilizando, aquí é a primeira vez que a facemos de xeito así máis intensivo, máis forte, temos uns cotos. É dicir, porque iso se o faz, ti e os teus veciños teñen que estar todas as parcelas integradas nesas zonas. Non estamos colaborando tamén con Paquelola, coa cooperativa, máis con Condes de Albarei, para en algunhas zonas piloto pois facerlle un seguimento e colocar en todas esas áreas que todas as parcelas estean implicadas. Facemoslle un seguimento, incluso valorando se fixera falta unha aplicación puntual de insecticida, pero normal, é dicir, se todo vai normal, de momento as previsións ou a tendencia é boa de que non haxa que tratar con insecticidas. A filosofía é ter a viña cuidada e cada vez ser máis respetuoso co medio ambiente e coa sociedade que nos rodea, porque ao final temos que convivir todos. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Máis información na nosa web. O Enobus volve este verán a Cambados. A cita contará cunha vintena de adegas que ofrecerán visitas, ademais de outras actividades, aos visitantes que se acheguen para desfrutar destas experiencias enoturísticas. Foi presentado a semana pasada en Cambados. O Concello de Cambados presentou a terceira edición do Enobus, un produto enoturístico que combina as experiencias vitivinícolas con visitas ás adegas. O programa é similar ao do ano pasado. Mantense a cata de viños espumosos no Museo do Viño. A viaxe á Fundación Manolo Paz sustitúese por unha visita polo conxunto artístico e turístico da vila. E a novidade serán os show cookings nas visitas á Torre de San Sadurniño. Nas visitas á Torre de San Sadurniño, as visitas guiadas coas mariscadoras de Guimaturo, queremos facer algún show cooking a pé de praia. Fora unha actividade que habíamos feito na Cidade Europea do Viño, en aquela ocasión con Yayo da Porta, e este ano pois o anunciaremos cando chegue o momento. Serán pois 3-4 visitas concretas donde sí que queremos eso, pois que os visitantes, os enoturistas que van a facer a visita guiada con Guimatur tamén teñan a posibilidade de degustar os produtos que se extraen dali. Un dos obxectivos deste ano é promocionar o Enobus por toda a comarca para chegar a todos os veciños do Salnés. Para a Mancomunidade, o enoturismo é un dos maiores reclamos turísticos. E a comarca, pois, como sempre, ao lado de calquera dos 9 concellos que teña unha iniciativa que axude a desestacionalizar, que axude a poñer en valor os recursos que temos aquí, que, como sabedes, pois non somos por casualidade a principal comarca turística non só de Galicia, do norte de España, non? E cousas como esta e acción como estas pois axudan moitísimo. Os adegueiros aseguran que o Enobus é unha gran oportunidade que lles está dando un recoñecemento a nivel regional e nacional. Ha hecho que a nivel nacional, sobre todo internacional, la bodega pues sea visionada. Dado una oportunidad también al equipo de la bodega, cómo no, a relacionarse mucho más con el público y mejorar mucho más en cuanto a turismo, que es lo que también influye muchísimo en el buen trabajo y en el buen recibir para que la gente disfrute del vino y de la gastronomía de la zona. Bueno, pois repercute traendo máis xente, sobre todo máis visitantes e xente con ganas de aprender cousas nas bodegas, sobre todo a hora de xente xoven. Os viaxes celebraranse de luns a vernes nos meses de xullo e agosto. O prezo é de 12 euros, cun desconto do 50% para os mozos de 10 a 17 anos e gratuito para os menores de 10. 54 finalistas e tan só 18 galardóns. Os premios Martín Kodax da Música encheron o Pazo da Cultura de Pontevedra cun espectáculo dirixido por Kiko Cadaval e no que Lucía Lao e María Lado exerceron de mestras de cerimonias. Os grupos Baiuca, Bala, Tansugueiras ou Guiza foron algúns dos premiados grazas ás súas propostas musicais con proxección nacional e internacional.
Animar a todos eses grupos vocais e coros que aínda non deron ese paso para presentarse nos premios a que fagan. Porque hai que visibilizar os proxectos. Estes premios son para iso. A todo mundo que consume música tradicional, a todo mundo que fai música tradicional e a todo mundo que fai música en galego, porque en canto isto desapareza, a nosa identidade tamén vai desaparecer. E a todas as mulleres e cantareiras e cantareiros que cantan música tradicional. Solo puedo agradecer haber tenido una vida espectacular. El gran motivo de eso ha sido siempre lo mismo, la música, la música y la música. Siempre. Es lo mejor que existe en este mundo y siempre he podido estar a su lado. A gran festa da música galega estivo marcada pola creatividade, polo humor e, como era de esperar, pola reivindicación. Así que eu quero aproveitar para convidar a calqueira nena, rapaza ou muller a coller un instrumento, a desmitificar esta tontería de que o rock é unha cousa para homes, porque grupo de chicas non é un xénero musical, porque non tocamos como tíos, e non estamos aquí por ser mulleres, hai moito traballo detrás. Por ser mulleres que estamos no século XXI, a ver se avanzamos un pouquiño. A presidenta de Músicas ao Vivo, Sonia Lebedinsky, aproveitou a ocasión para reclamar espazos onde estea presente a nosa música, a galega. Precisamos a vontade do diálogo e da escoita atenta. Precisamos situarnos na corresponsabilidade dunha sociedade máis igualitaria tamén na música, respectando sentires e sensibilidades, visibilizando o invisible e desnaturalizando o normalizado. Aposta pola nosa música. Por se estes premios non deixasen suficientemente claro o nivel dos nosos proxectos, solicitamos expresamente ás persoas que se encargan de elaborar a programación de salas e festivais que aposten pola música que se fai en Galicia. O premio honorífico deste ano foi para o saxofonista Carlos Barruso. Cabe destacar tamén que as figuras de melómanos e melómanas entregadas aos premiados foron creadas polo escultor e músico Víctor Lorenzo. Unha nova edición dos premios Martín Kodax da música que termina, pero que nunca rematará, será música feita en galego. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Tempo agora para máis información na sección das breves. A ruta do Viño Rías Baixas aumentará ata 13 os buses do Viño. A programación con motivo das xornadas de portas abertas das rutas do Viño de Galicia, impulsadas por Turismo de Galicia, desenvolverase entre os vindeiros 7 e 9 de xuño. A alta demanda levoulles a incrementar este servizo, ademais de estendelo durante toda a fin de semana para facilitar a participación. 9 sairán o sábado 8 de xuño dende Pontevedra, Vigo e Santiago, e os 4 restantes o domingo 9 dende Pontevedra e Vigo. Ademais, as visitas guiadas
a adegas combinaránse con experiencias enoturísticas diferenciadas. As entradas para os buses son de 5 euros para os adultos e de 2,5 euros para os menores de 3 a 13 anos. Como complemento a esta programación, a Ruta do Viño Rías Baixas ofrecerá visitas teatralizadas no Pazo de Fefiñáns. Trátase dunha actividade novidosa coa que se pretende achegar ás persoas visitantes a historia do emblemático pazo e da viticultura asociada a través de distintas personaxes representadas por caras moi coñecidas do teatro galego. As visitas teatralizadas desenvolveránse o sábado 8 de xuño ás 12 do mediodía e 5 e 7 da tarde e o domingo 9 ás 12 do mediodía. O prezo da entrada é de 5 euros para os adultos, de 3 para os menores de 3 a 13 anos e gratis ata os 3. Ademais, as persoas interesadas poden visitar pola súa conta preto dunha trintena de adegas asociadas. A maiores 8 establecementos, tamén membros da ruta, ofrecerán actividades especiais como show cookings, visitas a xardíns, catas ou rutas de sendeirismo. 53 marcas da denominación de orixe Rías Baixas pertencentes a 29 adegas participaron por primeira vez na Feira Días do Viño 2019 en Vilnius, Lituania. Trátase dun mercado potencial para a DEO e tamén para os viños españois. De feito, é a primeira vez que esta denominación acode a cita, así como Wines from Spain cun stand nacional. Das 29 adegas de Rías Baixas participantes, o 4 contan con importador en Lituania. Trátase dun país con pouca tradición vinícola que satisface a súa demanda a través da importación. España é un dos principais países produtores que venden a Lituania. O seu mercado apreza moitos viños brancos afroitados con sabores frescos e lixeiros, un segmento no que destacan os Rías Baixas. Por iso, o stand conta cunha ampla mostra con 22 marcas da Anada 2018, 19 da 2017, 6 da 2016, unha da 2015 e outra da 2012, así como un escumoso Rías Baixas. Na actualidade, a DEO exporta máis de 1.800 litros a Lituania, mentres que a Letonia véndense algo máis de 5.000 e case 3.000 a Estonia. Así, a cita supón a primeira toma de contacto co mercado báltico. Vino Dienos é a feira máis grande de viños desta rexión, que é a de crecemento máis rápido de todo o norte de Europa. O Consello Regulador da DEO Rías Baixas participou na 10ª edición da Feira Nacional do Viño Fenavín en Cidade Real. É a terceira vez que a DEO acode a esta cita dentro do pabillón de Galicia xunto a 4 das denominacións de orixe vitivinícolas galegas. Ademais, o pabillón acolle un túnel do viño no que están presentes diferentes marcas pertencentes ás 5 DEOs. No caso concreto de Rías Baixas tamén acoden 25 adegas da denominación como coexpositoras dentro do espazo adicado a Galicia. A esta participación hai que sumar 19 adegas que tamén están presentes en Fenavín, pero situadas en stands de distribuidores, de grupos de empresas ou de prescriptores. En todas amósanse as diferentes elaboracións destes viños atlánticos, como son os escumosos de calidade, os brancos sobre lías, os viños criados en depósitos de aceiro inoxidable ou os tintos. Fenavín converteuse na feira monográfica do viño máis importante de España. En ela participan case 2.000 expositores entre adegas e cooperativas, todas as denominacións de orixe e comunidades autónomas e máis de 19.000 compradores, 4.000 deles internacionais procedentes de máis de 100 países. Galicia tamén estivo representada polas augardentes e licores tradicionais. 12 referencias amparadas polo seu Consello Regulador participaron na cita e tamén puideron degustarse no túnel. En concreto, contaron con 5 referencias de Oruxo de Galicia, unha de augardente de Herbas de Galicia, 3 de licor de Herbas de Galicia e outras tantas de licor café de Galicia. Entre as cuestións máis plantexadas polos asistentes atopáronse detalles como os sistemas de destilación empregados e os matices diferenciadores entre unha referencia e outra. As augardentes e licores tradicionais de Galicia protagonizarán o vindeiro xoves 16 de maio unha xornada gastronómica no Mercado La Galiciana en Santiago. A actividade comezará a mediodía coa posta a disposición do público de 6 pratos entre cuxos ingredientes atópanse as augardentes e licores tradicionais de Galicia. Un mousse de augardente de herbas con totopos, un mousse con totopos maridados con oruxo de Galicia con base de uva godello, patacas con maonesa con licor de herbas, patacas con alioli maridadas con oruxo de Galicia con base de uva albariño, alitas ao licor café e chocolate con oruxo de Galicia embellecido e escuma aromática son as receitas que poderán degustar os asistentes. Xa ás 9 da noite ofrecerase unha cata maridaxe gratuita aberta ao público. As prazas están limitadas a 20 e deberán reservarse no mail eventos@mercadogaliciana.es. Sonia Otero guiará os participantes polos diferentes destilados auténticamente galegos para despois armonizalos coa degustación dos pratos preparados polos establecementos do Mercado La Galiciana.
A xornada rematará coa celebración dunha queimada elaborada con oruxo de Galicia. E ata aquí chegou Orixe e Calidade desta semana. Non esquezan que volven ter unha cita con toda a actualidade do sector vitivinícola o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. Ridomil Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro macherato, un albariño saboroso e sorprendente. E o Vicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.